Neste screencast o que vamos a explicar é como configurar outro dos elementos da topoloxía de laboratorio, que é o switch. Ben, este switch ten un enderezo IP configurado, que é o enderezo IP 172.20.200.1. Por lo tanto, para poder configurarlo, necesitamos que o PC, o nodo no que estemos, teña o mesmo un enderezo IP compatible con ese. Ben, para configurar ese switch, temos que abrir un explorador web e na barra de enderezos introducir o enderezo IP do switch. Este switch se configura mediante interfaz web, pero pode ser que outros switches tamén se podan configurar a parte da interfaz web a través de liña de comandos, por exemplo. Unha vez que nos aparece a pantalla de login, é dicir, de inicio de sesión no switch, introducimos as credenciais de conexión e entonces automáticamente pois aparece a pantalla de inicio con información de estado do switch. Nesta primeira pantalla podemos observar datos importantes, como poden ser o nome do produto, a versión do firmware, que sería como o software do switch e que se pode normalmente actualizar en caso necesario. Moitas veces, desde que sale o produto ao mercado hasta o momento actual no que nos atopemos, pois poden aparecer durante ese tempo pois problemas de seguridade do switch ou actualizacións con novas prestacións. Pois sería posible descargar do portal web, por exemplo, do proveedor, unha actualización e modificar o firmware do dispositivo. Ben, despois tamén aparecen os datos de configuración IP do switch. Aparece tamén un enderezo IP que podría estar configurado para el trap IP, que sería o enderezo IP de algún nodo da rede que recolle información de estado do switch. É dicir, o switch, cando acontece algún tipo de evento, como pode ser un intento de inicio de sesión erróneo ou que o switch se reinicia, o switch automáticamente pode mandar información utilizando o protocolo SNMP, o protocolo de xestión simple de rede, pois pode mandar información a ese nodo de xestión para que se tomen as medidas necesarias. Tamén temos que aparece o enderezo MAC do switch, o nome que se utiliza para facer referencia ao switch e o tempo que leva o switch operativo sin reiniciarse, 3 días, 4 horas, 19 minutos. Despois tamén temos un resumo aquí importante no que podemos ver como está funcionando cada un dos portos do switch, que é onde se conectan os cables de rede. Así podemos ver que, por exemplo, o porto número 2, o nodo que está conectado, se es que hai algún nodo conectado, pois non está operativo, down. Podemos ver que o nodo que está conectado ao porto 1 pois estaría funcionando a 10 megabits por segundo full duplex. Podemos ver que o nodo que está conectado ao porto número 7 está funcionando a 100 megabits por segundo full duplex. E aquí, pois como outro caso, temos que no porto 24 está conectado un nodo funcionando a 10 megabits half duplex. No porto 26, por exemplo, hai un nodo funcionando a 1 gigabit full duplex. Dende o propio switch podemos configurar a velocidade a que funciona cada un dos nodos conectados ao switch. Podemos forzar que un nodo, aínda que pode funcionar a unha velocidade superior e en un modo superior, como pode ser full duplex, podemos facer que funcione a unha velocidade inferior. Por exemplo, se queremos limitar a máxima velocidade a que funciona ese nodo. Eso se faría no menú, aquí no menú da esquerda, temos toda unha serie de elementos que podemos escoller para configurar ou ben para monitorizar o estado ou realizar unha copia de seguridade do estado do switch. Vamos a facer un breve percorrido destes elementos para así recordar un pouco os conceptos fundamentais deste elemento de rede. No elemento de portos podemos reconfigurar, forzar que aquí un porto funcione a unha velocidade determinada. Si, por exemplo, facemos clic na ligazón que aparece en azul,
Me pide que me autentique de novo. Podemos facer clic na ligazón e entón aparece unha serie de elementos de listas desplegables onde podemos escoller a velocidade máxima que queremos que opere ese enlace, ou incluso podíamos desactivar ese enlace, é dicir, aínda que estea conectado a algún nodo, un PC ou que é un servidor, desactivarlo e que non poda comunicarse co resto da rede. Un momento de apuro ou de un problema de seguridade, un nodo ha sido infectado con un virus e pode afectar ao resto da rede, poderíamos desde aquí desconectarlo totalmente da rede aínda que non estemos físicamente aí, por exemplo. Podemos controlar se ese nodo aplica o control de fluxo ou non, se o switch nese porto activar o control de fluxo. O control de fluxo recordaremos que consiste basicamente en que, por exemplo, se o switch está saturado, está transmitindo moita información, pode, a través deste porto, enviar ao nodo que está conectado a él, que pode ser outro switch incluso, unha solicitude de que ralentice a transmisión, é dicir, que transmita máis lento ou que deixe de transmitir durante un tempo, unos milisegundos, por exemplo. E aquí temos outro parámetro moi importante actualmente que é o QoS, a calidade do servicio, que nos permitiría, ten dous niveis, normal ou high. Se o ponemos en high, este porto funciona con prioridade. Que quere decir? Que toda información que entre por este porto ou que vaya destinado a este porto vai a ser procesada polo switch antes que calquera outra información. O mellor dito, que a información con prioridade normal. Isto pode ser moi útil para dar soporte a servicios moi demandados actualmente de rede, como pode ser a videoconferencia ou a voz sobre IP, por exemplo. Outro dos elementos importantes que podemos atopar na configuración dun switch son as VLANs. Aquí poderíamos configurar as VLANs ou redes virtuais, que a idea así rapidamente, se recordamos, consiste en que podemos segmentar o switch de xeito que a efectos prácticos parecería que temos switch totalmente separados. Esta prestación a utilizaremos na nosa topoloxía. Por exemplo, imaginemos que queremos facer o seguinte. Queremos que os nodos... Ben, aquí está o... paciencia. Queremos que o nodo cliente 1 e o nodo cliente 2 podan acceder ao servidor, pero estean totalmente aillados dos nodos 3 e 4. É dicir, vamos a crear VLANs de xeito que, a efectos prácticos, os nodos que aparecen aquí rodeados por un círculo vermello únicamente se poden conectar entre eles e co enrutador e facer uso do servidor. E os nodos que están rodeados por un círculo verde pois se podan comunicar únicamente entre eles ou co router e co servidor. Supongamos tamén que o nodo cliente 1 está conectado ao porto número 1 do switch, o cliente 2 ao porto 2 do switch, o cliente 3 ao porto 3 do switch, o cliente 4 está conectado ao porto 4 do switch, o servidor ao porto 5 e o enrutador está conectado ao porto 24. Ben, pois para realizar esa tarefa de configuración o que teríamos que facer é o seguinte. Iríamos a crear VLANs, engadir unha VLAN, engadir VLANs, vamos a opción de construcción VLANs, engadimos un novo grupo de PCs, chamémoslle, pois, este podría ser, suponemos que os PCs 1 e 2 pertencen ao grupo de contabilidade, conta.
Entonces marcaríamos un 2 para que estean no mesmo segmento, 5 servidor e 24 para o router. Aplicamos. Teríamos tamén que eliminar, crearíamos agora, antes engadiríamos outro grupo para os outros dos. Bueno, como isto é un rollo que sempre hai que introducir o login, vamos a ver como solucionarlo. O que facemos é o seguinte, vamos ás opcións de configuración, ferramentas, opcións, seguridade, recordar contraseñas sí, excepciones, quitamos das excepciones o enderezo IP do switch para que recorde a contraseña, aceptar. Agora aquí metemos a contraseñal correctamente e agora damoslle aquí que recorde o contraseña. Ben, a ver se agora xa non me pide constantemente o contraseñal. Volvemos ao que estábamos facendo. Vamos a VLAN, engadimos outro grupo. Outro era contabilidade, pois este, por exemplo, pode ser marketing. Estaban o PC número 3 e o PC número 4 conectados aos portos 3 e 4, o servidor, para que tamén se podan conectar co servidor, e ademais o enrutador. Aplicar. Por último, teríamos que eliminar ou quitar da rede do segmento por defecto esos elementos, para que non podan comunicarse. Vamos a ver unha cousa, en System, password, a ver canto tempo, se se pode modificar o tempo que permanece. Login 30 minutos, vamos a poner un pouco menos. Timeout, si despois de 5 minutos, se lleva 5 minutos sin ser utilizada a interfaz, se logaría full. Vamos a ver se así evitamos o problema de que esté todo o rato pedindo contraseñal. Ben, continuamos, eliminamos a VLAN, non quería eliminar, vamos a reconfigurarla para quitar esos nodos de ahí. 1, 2, 3, 4, quitaríamos esos nodos e estaría listo, para que non podan comunicarse co resto dos elementos. Ben, de todos os xeitos, así estaría. Agora o que vou facer é restaurar o funcionamento normal do switch. Para restaurar o funcionamento normal, vou eliminar esos elementos, marketing, contabilidade, aplicar. E ademais, agora na VLAN por defecto, volvo a seleccionar para que todos os portos podan comunicarse con todos. Listo. Outro dos elementos que aparece no menú, el trunking, o que permite é agregación de portos. Non vamos a explorar esta posibilidade. A outro elemento que tamén é interesante é o mirror, que o que permite é configurar un porto da rede para realizar tarefas de captura de paquetes co obxectivo normalmente de solventar problemas de seguridade do funcionamento. Por exemplo, rápidamente, podo activar el modo sniffer tanto para transmisión como recepción, é dicir, dende o porto do servidor, por exemplo. E quero espiar ou capturar todo o que teña que ver cos PCs 1, 2, 3, 4 e 24. Entón, unha vez que está así configurado, le damos a aplicar. Se instalo un capturador de paquetes que funcione en modo promiscuo na tarxeta do servidor, podería ver todo o tráfico que se intercambia entre todos estos nodos. Normalmente nun switch eso non é posible.
porque, debido ao funcionamento do switch, o intercambio de información, por exemplo, entre o nodo 1 e 2 non pode ser visto polo nodo 5. E así co resto dos elementos. Continuamos. Outro elemento que nos interesa revisar, pois por exemplo, aquí poderíamos cambiar o contrasinal de acceso ao switch, e aquí vamos ao último elemento que vamos a estudiar, que sería a copia de seguridade, facer unha copia de seguridade da configuración do switch. Despois de ter feito o traballo de configurar o switch no modo que nos gusta, o ideal sería facer unha copia desa configuración por si o switch se resetea, cambia a configuración ou hai un problema, poder restaurarla rapidamente. Ou se temos que conmutar entre unha configuración ou outra, dependendo do caso. Entón, o que facemos é premer aquí no botón Backup e o switch nos envía un ficheiro coa configuración. Vamos a guardar. Está guardado, abrir carpeta contenedora. Está guardado na carpeta mis documentos descargas. Bueno, vamos a ver o que hai na configuración, a ver se pode, se está en formato que se pode ver ou se está en formato binario e por lo tanto non se pode ver a configuración. Abrir con, vamos a abrirlo con el Notepad. Ben, como podemos observar, a configuración pois non se pode ver así. No caso do enrutador desta rede sí que se podería ver. Por outra banda, e se queremos restaurar unha configuración? Pois o que teríamos que facer é premer no botón examinar, ir á carpeta que contén unha configuración, escollerla e premer no botón restaurar. Esa estaría. Unha vez que rematamos de facer todas as tarefas administrativas que necesitemos no switch, facemos un logout e rematamos coa configuración. E con eso todo. Moitas gracias pola atención.